I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They'll learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. ¡Hey, monchas e monchos! ¿Qué tal? Aquí estou, Peter Punk. Momento, me vou quitar esto. Aquí estou, preparándome para sair próximamente á rúa. Sí, porque eu lávome unha vez por cuarentena, aínda que non faga falta. Benvidas a esta pandemia payasa. Cabaret Viral, capítulo 3. É o último capítulo, monchas e monchos. Pero bueno, aquí estamos. Y antes de nada, quiero agradecer a todas las amigas y amigos que participaron na pandemia payasa. Graciñas. Neste capítulo participan Tropa de Trapo, o Mago Teto, Lo Lamento e o Fakir Testa. Dentro Cabeceira. A galinha puxou um ovo, A galinha puxou um ovo, Foi para o galinheiro. E puxou outro ovo de novo. A galinha puxou dois ovos, A galinha puxou dois ovos, Foi para o galinheiro. E puxa outro ovo de novo. A galinha puxa três ovos, A galinha puxa três ovos, Eu fui para o galinheiro. E também puxa um ovo.
Ola xente, eu son o Mago Teto e gustaríame pois facervos unha maxia para que isto da cuarentena sexa pois un pouco máis levadeiro, porque están nas vosas casas, como ten que ser. E para ser original vou usar a miña arma preferida, as cartas. O que pasa é que hai unha cousa que a min me mosquea mogollón, que é que unha baralla deste tamaño entre nun estuche así, neste tamaño, que é unha cousa imposible, unha cousa de loucos, pero bueno, non importa. O importante son as cartas, a baralla francesa, 52 cartas, cartas de picas, cartas de corazóns, cartas de diamantes e cartas de tréboles. Esta baralla úsase para xogar o póker. No póker é moi importante que as cartas estén perfectamente baraxadas, que é o que estou eu facendo agora mesmo, e dicirvos que a xogada máis importante no póker son os 4 ases. Vou vos mostrar como se poden encontrar os 4 ases dunha maneira máxica. Hop. E aquí temos o as de picas, o as de corazóns, o as de diamantes e o as de tréboles. Mola? A que sí? Pero mira, vamos a facer máis difícil. Vamos colocar sobre cada as 3 cartas distintas, non importa cuáles sean, o importante que sean 3 cartas sobre o as de picas, 3 cartas sobre o as de corazóns, 3 sobre o de diamantes e 3 sobre o tréboles. Normalmente, os magos nunca contan o que vai pasar para así pillarvos por sorpresa. Eu si vos lo vou contar. Por que? Porque poido. Cada as vai viaxar do seu montón hasta o montón do as de picas e así pasarán todos xuntos encantados da vida a cuarentena. Separamos así moi lentamente o as de picas cas súas 3 cartas distintas e vamos ir facendo viaxar cada un dos ases. Empezamos polo as de trébol, este que está aquí, un as negro. Simplemente collemos o as de trébol, damos a volta, soplamos, zaca. E xa non hai gastros do as de trébol por ningún lado, nin por diante, nin por detrás. Vamos co seguinte as. O seguinte as é o as de diamantes. Este vamos a facer dunha maneira distinta. Metémoslo na boca, soplamos, e xa non hai gastros de as. E queda o último as. O as de corazóns. O as de corazóns que simboliza o amor, a alegría, a fortaleza. Este vai viaxar dunha maneira moi especial. Non o 4, non a dama, non a jota, si o as. E aquí está unha carta distinta e se os ases viaxaron, aquí debería estar un as de corazóns, un as de diamantes e, como non, o as de trébol, e aquí están os 4 ases. ¡Ey! ¡Seguides aí! Que tal ese cabaret, Vichedes a Brais das hortas poñendo un ovo e os dedos vertixinoxos do Mago Teto? Pois non vos queda nada. A continuación deixo vos cunha payasa que vos dará moitas ideas se estades aburridas nesta cuarentena. E despois temos un fakir. Sí, o fakir testa. O fakir métese un... Bueno, xa o veredes vos. Deixo vos con lo lamento e o fakir testa. Que vos preste.
¿Eh? ¡Ey, Monchas! ¡Ay! ¿Qué? ¿Se ha rematado, cabaret? ¡Qué rápido! Ben, Monchas e Monchos, antes de despedirme, vou facer un número de malabares con patos. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. And I say to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, bright sunny days, dark sacred nights, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow are so pretty in the skies, are also on the faces of people walking by. I see friends shaking hands, say, how do you do? Ben, Monchas e Monchos, foi un gusto compartir esta cuarentena con vos. Que bonito foi. As videochamadas, os aplausos nos balcóns. Pero, como dicía ao principio desta cuarentena, Peter Punk non pode parar. Así que estade atentas e atentos, porque despois dun día ou dous de vacacións, seguiremos traballando. Estade atentas e atentos. Monchas, Monchos, graciñas por estar aí. Eu son Peter Punk, do país de nunca máis, daqui, deste país. Espero que nos vexamos próximamente nas rúas, nos parques, nas prazas e dentro dos anos, nos bares. E lembrade, 2 metros de distancia, lavade as mans e moito ánimo, que a esperanza é o último que se aguirre. What a wonderful Vamos a morir! Saúde e sanidade pública.